Esta é a historia dun fogar que, como aconteceu neses tempos de posguerra, pretenderon arrebatar. Un fogar que, como a familia que acolleu, pretenderon someter. Aquí naceu o núcleo da resistencia. Os montes que rodean este fogar foron o berce no que medraron a ilusión e a esperanza. As pegadas no chan indicaban o camiño de volta. Un regreso que semellaba distante, pero que foi un motivo máis para non derrubarse nin abandonar. Esta é a historia dun fogar que non claudicou. Jesús e Carmen foron o motor do fogar. Os dous sabían que o mundo estaba a agardar por eles e que ninguén podía mudar nada sen tomar partido. Por iso, decidiron organizar a veciñanza, tecer lazos, construir a ferramenta que rachase dunha vez por todas coa miseria do agro. Para abolir o inxusto, para non deixarse asoballar, ocuparon un pouco espazo na terra, pero fixeron dela o maior campo de batalla. Jesús e Carme tiveron 3 fillos, herdeiros do seu compromiso e da súa forza, deses homes e mulleres chamados bandoleiros por uns e heróis por outros. Os seus fillos romperon con todo o que coñecían e botaron a andar sen mirar atrás, entre a obriga e o convencemento, convertendo cada noite de vixilia nunha oportunidade para soñar co pasado e co espertar dunha nova vida. Porque a lembranza é a mellor das homenaxes, esta é a historia dun fogar. Esta é a historia de milleiros de voces soterradas, pero xamais esquecidas. Esta é a historia de Camilo de Dios, o último guerrilleiro de Galicia. Bueno, vamos a ver, eu no momento que chego a casa vexo platos aí no comedorciño, que eres aí, vexo cousas, xa me dou conta de que eu fora regar un prado e esas cousas, e cando chego da noite, pois vin un camión de guardias civiles arredor da casa, e eles estaban 5 guerrilleros aquí e escaparon porque pensaron que estaban rodeando a casa. Escaparon, pois, miña nai tamén se escapou con eles e meu irmão. E cando eu cheguei xa non había coche da Guardia Civil, xa se había marchado e que xa non había nada. A nai, claro, está colaborando coa guerrilla no llano, e entonces eles, dentro da situación clandestina, pois, tuvo que ter unha influencia moi importante para que se incorporara a guerrilla. Como a nai ten que incorporarse á guerrilla porque cando se ve cercada, a única salida para non caer xa nas mans da represión ten que pasar para o monte, a clandestinidade. Pois, máis ben, quixen facelos vir para a casa. E incluso foi un tío meu conmigo, para convencelos que se viñesen para a casa, que non había ninguna alarma, ni moito menos. Pero, bueno, o meu irmão empeñouse en que había que loitar, que había que seguir adiante, habíase enrolado na guerrilla, na guerrilla, nas xuventudes socialistas, habíame notado a min tamén, eu non tiña moita conciencia política e non a teño hoxe, pero, bueno, el daquela estaba moito máis politizado que eu. Bueno, empeñouse en que había que seguir loitando, que loitábamos mellor no monte que na casa. Bueno, o monte, fomos ao monte. Camilo afirma que el non se tirou ao monte, que o tiraron ao monte, que non había outra alternativa, porque a él iban a matar, a él e a súa familia, non lle quedaba outra solución. Bueno, a mellor a outra solución sería pois facerse de falange, por exemplo, para compensar que o seu pai fora do Partido Comunista. Todas as cuestiones poden ser posibles, pero non había outra solución.
El foi ali a loitar contra unha ditadura, tamén, para salvar a vida, pero sobre todo para loitar contra unha ditadura. Cando ela pasa, realmente ten que pasarse xa a clandestinidade, a guerrilla, ao monte, por decir, non? Pois aí foi obligado, porque a represión, non podes aguantar máis aquí, tens que escapar, porque senón xa te engañan. Entón, por lo menos, tens que pasar e ser útil na guerrilla, non? Como ela foi tan heroicamente, non? E Camilo, claro, Camilo foi un rapaz valente. Medo? Non, porque a xuventude é moi inconsciente daquela, por lo menos nós éramos inconscientes de todo, parecíanos que tendo unha pistola, unha metralleta e un par de bombas, que eras o rei do mundo, que non había que se metera contigo. Entonces, pois non, como medo, non. Home, os primeiros momentos nun combate, cando estás cercado, unha casa rodeada de guardias civiles, que tens que saltar por unha ventana, por entre os tiros, pois, a primeira impresión é fastidiada, non? Pero eso xa tamén era para os maiores, non era só para os rapaces. Era para todos, porque parece que non, pero impón. Ademais, nos combates que tiñamos ca Guardia Civil, era sempre 10 a 1. O sea que de 10 ou quizá a 20, porque a mellor viñan 40 guardias civiles rodearon a casa. Se non salías e non te entregabas, puñan o lume. E como entregar non se entregaba a nadie. Bueno, hai un grupo moi numeroso que son os fuxidos, non? E entre esos fuxidos hai que ter en conta que hai xente que se vai incorporando cando xente que fixo a guerra no bando republicano ou xente que sae dos cárceres, non? Que sale dos campos de concentración, que ao chegar de volta a Galicia ou a outros lugares de España, non? A veces porque a presión que reciben por parte do xefe local de Falange, por parte do párroco, por parte da Guardia Civil, é moi grande, e por outra, en moitos casos, por militancia, se incorporarse a loita armada, non? É un grupo moi numeroso. Outro é xente moi nova. E tanto é así que chegaron pois a incorporarnos uns 20 na mesma semana, máis ou menos, incorporámonos uns 20 xóvenes á guerrilla. Entonces é que había unha organización que estaba funcionando directamente. Despois xente que salía da cárcel, xente que escapaba dos campos de concentración, das minas de Penoutas, das minas de Pontevedra e de Wolfram. Claro, esa xente pois viñan prisioneros de guerra, que se podían, tiñan unha ocasión de escapar, escapaban e incorporábanse á guerrilla. Entón non tríase desa xente. Hasta o ano 45-46 sí que había idea de que o que dixen antes, despois de Hitler Franco, non? Pero cando comproban que o apoio aliado non se dá, que Franco acada respetabilidade internacional, pasa a ser de un dictador residual a ser el centinela do Occidente, un baluarte anticomunista e demais, non? Solo se pensaba en desestabilizar o régimen para que non fora reconocido por as potencias aliadas. Pensábamos que despois de Italia, do fascismo italiano, despois do fascismo alemán, japonés e tal e cual, que tocaría a España e a Portugal. E entonces a misión era desestabilizar o gobierno. Tampouco era de matar guardias civiles, porque moitas veces tuvemos que tirarnos nunha cuneta ou meternos nunha emboscada para deixar pasar 2 guardias civiles que iban tapados cunhas capas e cun mosquetón debaixo da capa que, bueno, que a bofetadas quitaban as armas. Además non facía falta nin darlle bofetadas. Había que deixarlos pasar para non encontrarnos con eles. O sea que o noso non era matar guardias civiles. En defensa, claro que tiñamos que matalos. Cando nos cercaban tiñamos, pois, había que buscar a forma de salvarse. E claro, como un home, un rapaz moi novo, con moi boa forma, con moito sangre frío, moi forte, enseguida entra no que en outros lugares chaman grupos de choque e na zona orense chaman guerrilla volante, non? Os da guerrilla de choque nin éramos máis valientes nin mellores que os outros. Concretamente eso, que éramos xente moi nova, que podíamos andar unha noite inteira tranquilamente, facer 40 kilómetros por as serras, había que atravesar un río, pois atravesábamos un río, nadábamos,
Entonces tiñamos unhas condicións un pouquiño máis especiales que as da xente maior que xa non se atrevían a pasar os ríos, a nadar e a cousas desas. A mí me sorprende enormemente como viven no monte. E vivir no monte e sobrevivir no monte só sería posible se é un home de campo, un campesino. Un home que foi capaz de aguantar dificultades, pasar fame, etc. Como orientarse no monte, como seguir, como facer para que non lles encontraran, como sobrevivir con moi pouca comida. Eso solamente pode ser unha persona de feito, unha das características da guerrilla é que son xente campesina que saben sobrevivir. Unha persona urbana non sería capaz. A mí me impresiona moito, por exemplo, ver morrer os compañeiros, ese heroísmo que ten, por exemplo, cando un compañeiro queda ferido e para que non o collan vivo, porque eso podería delatar os compañeiros, pois el se pega un tiro. Esas historias de morte, esa relación tan directa ca naturaleza e ca morte, a mí me impresiona enormemente, me parece algo como legendario, como de algo que é moi difícil de entender que existira realmente. Poñámola aquí mesmo, porque onde morreu foi aquí. Pois, con un gran disgusto, como se perderas alguén desa familia, que é o que perdías. Un camarada, pero aparte un camarada, pois un amigo. E entón sentíalo moito máis. Que aquí é onde morreu Servando Sampaio. E é onde lle poño sempre. Si se podía, que ia ferido e se podía levar, era imposible. Pero rematalo, sí. Si se podía rematar, rematábase. Para que non o colleran vivo, claro. Xa está ben. Outra cousa por ele non podo facer. A Edreira era, como decías antes, como un caramelito apetitoso para calquera grupo guerrilleiro, porque era un lugar moi confortable e moi seguro, non? Está na serra de San Mamede, cerquiña onde nace o río Vivei, que pasa por ali. Era, porque só quedan unhas ruínas. De feito, cando estuve ali con Camilo última vez, decía, mira que pena, aí onde están eses salgueiros, aí facíamos instrucción. E como facía esa instrucción? Sí, pero como? Pois se facía instrucción como se foran soldados, de verdad, co fusil así, desfilando, non? Bueno, aí pegábamos tiros, aí nos bañábamos e tal, non? E aí cazábamos troitas, porque cazaban troitas a tiros. Esta era a huerta da casa. Entón aí se xunta un grupo moi numeroso que están moi seguros, porque claro, o acceso ali era como era na época, non? Da cabalo, a pé e pouco máis, non? Era propiedade dun ilustre xeneral do réxime franquista. O familia dos caseiros que ali vivían estaban de acordo con eles. Había ovellas, había vacas, por lo tanto había tenreiros. Estaban de acordo con varios xamoneiros para comprarlle moi barato xamóns.
facía unha vida moi sana. E a mí me recordo cando decía que nunca estaban enfermos. Eso, porque comía moi ben, moita vida ao aire libre, etc. ¿no? E eran moi novos. ¿no? Bueno, pois había a guerrilla do Estado Maior, estaba casi diario. Miña nai e os jefes. O jefe da agrupación, o comisario político, esos estaban casi sempre aquí. Los outros íbamos a donde nos mandaran. Entón representa a Edrela un lugar onde teña un aparato de propaganda, donde a nai de Camilo e Benigno Fraga, con un home de certa idade, están en funciones de intendencia, para entendernos, e labores de elaboración de propaganda, ¿no? Donde teñen a nación de armas, que exerce funcións do hospital, dentro que cabe tamén, non? Isto que Edrela, entón chamaban o balneario, precisamente porque era un lugar moi confortable, non? Quizás alguna lousa por aí donde se... Más o menos en el año 47, una vez que la guerrilla, en la provincia, sobre todo en la provincia de Coruña, en la provincia de Lugo, ha abandonado la forma unitaria que había tenido en un primer momento con la Federación de Guerrillas de León Galicia, y que se rompe toda esa estructura, que se rompe toda la federación a partir de esa tercera agrupación de Lugo y Coruña. Una vez que se rompe, es directamente el PC, el Partido Comunista, quien directamente controla a la mayor parte de los grupos guerrilleros. Y comienza una expansión que en el año 47 le va a llevar directamente a comenzar a trabajar, digamos, la ciudad de Orense. Y comienzan a revitalizar un poco la lucha guerrillera, comienzan a buscar más enlaces, comienzan a buscar más guerrilleros, como fueron Camilo y Perfecto en su momento, y comienzan una expansión que va a ser algo muy casual, muy corto en el tiempo. Nos anos que estamos falando, e aquí, a información que lle chegaba a xente que estaba no monte era mínima. Unha, porque a radio oficial transmitía o que transmitía, e dúas, porque as radios que tiñan eles para receptoras, non? Hai un momento en que o partido, no ano 47, 48, 49, envías máis xente e envía radios, non? Pero é escasísima a información, non? Non lles permite ter perspectiva ao que está pasando. Sí que é verdad, decía unha vez Kiko Martínez, que xa a partir do ano 48-49 nas propias casas onde os acollían, dice, bueno, xente que sempre os acollera moi ben, non? Dicíalles, bueno, debías de ir pensando, isto xa non ten solución, solo quedades vos. Di unha frase que me parece moi importante, non? Que dice que el pueblo es moi sabio, el pueblo sempre se da cuenta, non? Esa guerrilla se va a caer como un castillo de naipes. En muy pocos meses acaban con 7 guerrilleros, acaban deteniendo a otros 4 guerrilleros y acaban deteniendo a más de 300 personas en esa zona concreta de Limia, acaban deteniendo a más de 300 personas relacionadas directamente con la lucha guerrillera. A dirección mandounos, a dirección, me refiero á agrupación guerrilleira, pois tuvo unha reunión e acordamos pois de facer unha operación en Orense na capital. Dan unha especie de escarmento e esas cousas ás forzas de represión e baixamos 6 homes, os da guerrilla volante ou guerrilla de choque, das dúas formas nos chamaban, e baixamos pois, a facer esa operación, pero tiñamos un elemento que non o tiñamos localizado, que non sabíamos onde vivía. Entón buscábamos pois un enlace en Orense para que nos dixera onde vivía ese señor, que o sabía. Non o encontramos. Total, quedamos custodiando as armas e as cousas ali, 2, e os outros 4 baixaron á ciudad, de noite. Foron ao cine, foron a varios sitios, buscando e preguntando por el. Non sabemos se o conoceron, se o localizaron, como foi. O que sí sabemos que para outro día, cando estábamos comendo, cercáronos e quedou pois, un morterazo entre nós. A primeira noticia, pero claro, retrospectiva, porque en aquel momento eu non pensaba para nada nin a miña militancia posterior, nin o conocimiento que iba a ter de Camilo e de Antonio Pérez Barreiro, pero a primeira lembranza que teño era como tiña 10 anos, que no ano 48, que salía do colexio pola tarde, e cando iba por a Plaza do Ferro,
empecé a escoitar pois, tiros de armas de lume e ademais pois, de pronto había un coche de bombeiros que era moi historiado e que volcou por a velocidade con que iba e fomos os rapaces encantados sin medir o peligro a ver que pasaba, ainda que había un cordón e non nos deixaron pasar. Enterámonos despois que fixeran unha redada o exército con un grupo de guerrilleiros que viñan a facer unha actuación de castigo en Ourense, ellos acordonaron unha casa que incendiaron e logo pois obligáronos a salir e os detuveron. Pero chegamos, cruzamos a carretera de Tribes, baixamos un pouquiño máis abaixo, na Praza das Mercedes hai máis fuerzas, carabineros entre eles e tal, policía, bueno, ali xa nos refugiamos nunha casa esperando que viñera a noite. A noite, cando chegou a noite, dicimos, bueno, pois, a noite escapámoslle, porque esta casa é unha casa grande, unha casa boa, e non la queiman. E, efectivamente, pois, metémonos na casa, botamos a xentiña que había por ali fora, pero queimaron a casa. Empezaron a bombardear a casa, queimaron a casa. José María, que é o ferido, pediu-me que lle pegase un tiro. Tiña unha mausana, dixenlle tes o hospital, saquei a pistola da funda e pegouse un tiro. E a continuación, pois algo me deu a min na cabeza, que me abriu por aquí, e se ve a cicatriz, e caí tamén, e aí quedou todo. Camilo contó que estuvo atado con unos grilletes, o seu compañeiro, que sufriron todo tipo, estiveron aislados, foron 50 e tantos días, a oscuras, sin comer, golpeados permanentemente, se lles arrancaban as uñas. Depois buratos cos lápices, cortes cunha navalla, estes cortes, por que dicía un guardia, por que le faz eso? Entón, para ver se os roxos teñen a sangre como os demais. Por o placer de tal, pois, dábenche estes cortes. Bueno, pois o que pensaba que me iban a matar, estaba deseando que o fixeran, claro. Tanto é así que lle faltaba aos guardias e aos jefes, faltabarlle canai, faltabarlle con toda a súa familia, claro. Xa para ver se un se desesperaba nun momento de faltarlle tanto e che pegaba un tiro nunha puñetera vez. Porque sabías que ao final iba a ser a pena de morte. Entón, pois, non pensabas máis neso en morrer. E cuanto antes, mellor, claro, era unha solución. Eso, que esperábamos que nos mataran pronto. E ademais hasta recibiríamos, creo que con verdadeira satisfacción. Bueno, fixeron justamente de todo. E finalmente, para él foi un alivio despois de 57 días nesas condicións, que ni sequera os ceibaban para dormir, senón afloxaban lixeiramente as cadeas, para que se podera, polo menos, sentar un pouco, non? Menos mal que era moi novo, claro. Pois, o trasladan á cadea da Coruña e, sorpresa, ali se encontra Saavedra. Que Saavedra o curaran, perderon ollo, o curaran, e a Pérez de Barreiro. Entón, o xulgaron, os condenaron a morte os tres, a Saavedra sí que levaron efecto a execución, e a Pérez de Barreiro era como talles por 30 anos. No caso de Camilo, mirando o expediente judicial, indica que sen atención a súa corta edad, porque Camilo nese momento tiña 17 anos, nada máis. E Saavedra pideu que Camilo acompañara nas últimas horas, cosa que fixo Camilo, e deixoulle en herencia o reloj, precisamente Saavedra a Camilo. A todos os condenados a morte lle dicen se queren escribir as últimas voluntades, ou que se queren cenar, como é a última cena, pois
podes pedir a carta, aquel día permítenche que pidas a carta. E el pediu, pois, eso, que quería estar un rato comigo ali para falar de certas cousas, se era posible, sin testigos e tal. Entón, viñeron a min, dixeron, e fun. Foi moi mala. Foi moi mala, foi peor quizá para mí que para ele. Impresiona moito ver que un home que está nos últimos momentos, que xa ten ali o sillón na celda, ten o poste, a roda porque era Garroteville, onde morreu, e esas cousas impresionan. Tiña un reloj, dixo que para o viaxe que iba a emprender que non necesitaba hora. E entón deixou o reloj como recuerdo. Fue un heredeiro dele. Un reloj de bolsillo que funciona. Teño eu aí como unha joia colgado. Aquí fue donde le mataron, en este terraplén que estaba, aquí se estaba Lese, que estaba también su madre y eso, y aquí fue donde le mataron. Y aquí ya anduvieron a tiros todos. Escribí unha carta a miña nai, debía ser xa lá por mes de setembro, e eles morreran en maio. Escribí unha carta cando a deixaron, claro. Carmen Fernández Seguín decátase de que o seu fillo foi ferido gravemente ou quizáis mortalmente. En ese momento eu agora trato de ver coas miñas coordenadas o que pasou polo espírito daquela muller, que é nai deste guerrilleiro, que nai pero que é militante comunista. En ese momento eu creo que hai unha especie de loita entre o que pensa unha comunista que é unha peza da revolución e hai que continuar, pero unha comunista que ao mesmo tempo é nai. Nese momento eu creo que o que predomina é o argumento da nai. Dice, eu voume quedar co meu fillo, aínda que logo me abatan, aínda que logo me collan e eu deixe de ser unha peza da revolución. Eu estaba, pois eso, comendo unha paella con outros 3 amigos máis, e siguen comendo, que lle vas facer? Leín a carta, bueno, pois, siguen comendo. Porque endurece, a vida endurece, tía, non... Quizá hoxe son máis emotivo que era entonces. Hoxe afectame moito máis as cousas, e a belleza é estúpida. De todo. Digo eu. E o seu fillo, en efecto, como ela sospeitaba, está ferido de morte e morre nos seus brazos. Esa é unha estampa que tiña que inmortalizar Castelao. Bueno, él estuvo aislado moito tempo na cárcel, sin poder comer, bueno, nunas circunstancias bastante terribles. Pero, bueno, despois do que pasara, xa aquelo lle parecía, digamos, pecata minuta. A mí me impresiona moito cando él conta que na cárcel, claro, non o iban visitar. E me daba moita pena, porque non o iban visitar porque a familia estaba represaliada. Quedei en 20 anos e un día, trasladáronme para o penal do Dueso, pasando por un montón de prisións, desde Ponferrada, pois a Palencia, de Palencia a Santander, Santander a Santoña,
que é o Penal do Dueso. Ali botei 2 anos, volvín a Santander, volvín a Palencia, de Palencia para Ávila, de Ávila levaronme a Segovia, de Segovia a Madrid, e de Madrid a Alcalá de Henares. Botei 5 anos en Alcalá de Henares, volveme sacar de ali, volveme traer a Carabanchel, de Carabanchel a Yeserías, de Yeserías outra vez a Segovia, e métenme no castillo de Don Beltrán de la Cueva en Segovia, en Cuéllar. Ali botei 13 meses, e dali xa volveronme a levar para Madrid, primeiro a Segovia, despois a Madrid, en Yeserías, e Yeserías salín en libertad. A saída da cárcel foi, pois, como te vou dicir, como sale un parvo que leva 10 anos, un paxaro que sale dunha xaula durante toda a súa vida na xaula e un día sale e encontrase todo desconocido. E ademais nunha cidade como Madrid. Esos primeros días, esas historias que teñen que ver con el enfrentamiento directo ca realidad, salir a un mundo que desconocía, eso forma parte así de ese dolor tan forte, ¿no? De saber, ahora estou no mundo, compensoume tanto sufrimiento, compensoume perder compañeros, ter a miña mai presa, en fin, todas esas cosas, pero insisto, todo se compensou porque eles iban por un mundo mellor, todo isto se facía por un mundo mellor. Despois de caer, despois de todo eso, se volveu a reincorporar. Eso quer dicirse que hai moita conciencia social, conciencia de clase, espírito de lucha, e, por lo tanto, eso produce unha predisposición desa comisión a estar constantemente dunha vez e outra vez volver a incorporarse a seguir luchando, a pesar dos peligros que corre, porque se é un home moi fichado. Nese sentido, pois ten un valor especial, vamos, o fenómeno das comisións campesiñas, no ano 1969, nos atopamos solamente cos restos da guerrilla, porque despois diso foi un páramo, un deserto polo medo existente á represión durísima que exerceu o franquismo en toda Galicia. Claro, cando aquelo a protesta esa, fomos detidos outra vez. Detuveron a varios. Claro, eles buscaban o Partido Comunista. Non o encontraron. Non o encontraron porque o rapaz que declarou que os papeles que lle habíamos dado nós, que tiñamos as reunións na casa de Jaime Quesada, o pintor, que os coches que nos los prestaba a agencia Proa para movernos dun lado para o outro, porque non tiñamos coches, pero a agencia Proa, efectivamente, prestaba nos coches, o amigo Augusto, que era do partido tamén, e tamén o detuveron o Peñarrey, e hubo así varias detencións desas cousas, e outro detido fun eu, claro. O sea que é unha situación que, claro, Camilo e para Antonio, que estuveron tantos anos na cadea, era casi de continuidade. Para nosotros era unha situación nova, pero vivimos moi aceleradamente. Non nos deu tempo tampouco a vivir o que é unha sensación de pena grande, non? Nos vivimos moito tempo. Salimos en libertad, pero en libertad condicional. Non hai condena, pero estamos pendientes de procesáronnos e tal. Levannos a Madrid ao Tribunal de Orden Público, ás Salesas. Madrid, eso, Peñarrey, que non podo contar moito mellor que eu, porque foi o que comunicou con Madrid. En Madrid estános esperando. Algunos os que íbamos en coches, pois esperábamos xa na entrada dos tribunales. E outros que iban en tren, pois esperábamos na estación. Os estudiantes, xente do partido, mezclada cos estudiantes, bueno, pois, meteronos a todos nos tribunales a hombros. Eu tiña golpes en varios sitios, Carlos Barros, 2 vértebras dañadas,
Bueno, pues procesaron aos policías. Pero claro, veu o indulto e nos salimos todos. Había peticións de 12 anos, como era a miña e a do Antonio. Peñarrei, que eran, creo que 6, Augusto, outros 6. Pero salimos todos libres. O sea, que chegamos ali, firmamos os papeles. Ahora, en cuanto ao meu irmão, eu ao salir da cárcel xa tratei de localizalo. Eu no 59 xa empecé a facer gestións para localizar onde estaba enterrado. O pueblo sabíao, pero escribínlle ao teniente coronel de Ávila pedíndolle os datos. Mandoume incluso unha fotografía de morto, con el xa morto. Ofreceuseme para cuantos datos fixera falta. Pedín a partida de defunción e tamén me mandou o xulgado non me acordo, Crespos, o cura de ali da parroquia e tal. Empecé a ordenar gestións, pero claro, non pude facer nada, porque non era fácil en aqueles tempos. Bueno, pois nunha comida que se fixo, bueno, unha comida, un acto que, como saben, sempre acaba en comida, pois dedicado ao piloto, pois foi cando contactou comigo Camilo, entonces falando de que tiña moito interés en recuperar o corpo do seu irmão perfecto. Entonces la historia empezou a me interesarme, contactaron comigo como membro da Asociación da Recuperación da Memoria Histórica, que traballamos en identificación, búsqueda, exhumación e actos, homenajes, etcétera, que teñen que ver cos desaparecidos da Guerra Civil. E despois de contactar comigo, pues, fomos a investigar, estuvemos vendo, vimos el tema e parece que estaba relativamente fácil. Esperábamos unha oportunidade e medios para poderlo facer. Si bien es cierto, bueno, pues no hay mucha financiación, por no decir nada de financiación aquí en España para este tipo de cosas, y bueno, pues en este caso fue un sindicato noruego el que actuó para financiar dicho proyecto. Pues en este caso esa búsqueda de información se centró sobre todo en el Archivo Militar de Ferrol. En el Archivo Militar de Ferrol es donde se encuentran todo tipo de procedimientos que tienen que ver con violencia relacionada con resistencia y con guerrilla. Una vez que localizamos ese procedimiento, que estaba en el Tribunal Militar de Orense, en ese procedimiento nos habla perfectamente de ese proceso, de ese encuentro que hay entre los 4 guerrilleros que se están escapando hacia Madrid y la Guardia Civil, en el que matan a Perfecto, en el que detienen a Carmen, a la madre de Perfecto y de Camilo, y de la fuga de las otras dos personas, de los otros 2 guerrilleros. A nosotros lo que nos motivó propiciar esta exhumación del cadáver fue una cuestión más que social. O sea, consideramos que cualquier vecino y cualquier ciudadano pues tiene derecho a que los restos de cualquier familiar reposen junto a él o junto a donde ellos decidan. Entonces es una cuestión más que ideológica, pues es una cuestión más social. Por ideologías en su día había las que había, ahora mismo las sigue habiendo. Nosotros somos un gobierno del Partido Popular, pero consideramos que por cuestión social debemos facilitar al máximo todo este tipo de actuaciones, y por supuesto que nosotros no pusimos impedimento alguno, sino más bien al contrario, como os dije anteriormente, que fuimos los impulsores de propiciar ese hermanamiento. Sí que es cierto que en algunas ocasiones parece que es abrir heridas y propiciar rencillas y enfrentamientos, pero considero que debe regir en primer lugar el principio social y luego ya debajo del principio social el principio ideológico que cada uno pueda tener. En el caso de la fosa de Perfecto, una fosa de mayo de 1950, nos sitúa un caso muy diferente en aquellas cosas que la sociedad se empeña en decir, olvidemos esto, que son cosas de la guerra. En el año 50 ya no había guerra, sino que había gente que seguía confiando en que se podía restituir la democracia en España y que seguía luchando por el franquismo. Una vez nosotros hemos recibido el caso
de los familiares y hemos realizado la investigación histórica, si conseguimos encontrar el posible lugar de inhumación de una persona es cuando ponemos en marcha un equipo de voluntarios para intentar encontrar esa fosa. En el caso de Cha Herrero, el caso llegó en el año 2002, pero no conseguimos saber el lugar exacto donde estaba enterrado Perfecto hasta el año 2013 aproximadamente, por lo que en el año 2014 pudimos proceder a la búsqueda de su cuerpo. Una vez nosotros conocíamos el lugar donde estaba enterrado Perfecto, que además estaba muy bien marcado en el expediente militar, ya que nos decía exactamente que estaba al oeste del cementerio católico de la iglesia de Cha Herrero, creamos un equipo de voluntarios para intentar encontrar esa fosa. Durante los trabajos de búsqueda, además, teníamos la señalización de esa fosa como a 1,30 metros de profundidad, por lo que es algo que realmente es insólito. Normalmente no enterraban a la gente tan profundo, o si ven la causa militar lo marca de esa manera, normalmente no se cumple. Nosotros cuando buscamos y localizamos una fosa siempre queremos que estén los familiares cerca. En el caso de Cha Herrero, Camilo nos puso el día en que él podía asistir a esa exhumación y él estuvo a pie de fosa. Es muy importante que esas familias estén a pie de fosa, porque ellos son los que han solicitado y son los que llevan esperando durante tanto tiempo que alguien les ayude. Camilo en ese momento se emocionó, como es normal. Le hicimos bajar a pie de fosa para que viera a su hermano y explicarle cómo avanzaban los trabajos y todo aquello que iba apareciendo, y después, al final, cuando dejamos el cuerpo totalmente al descubierto, le dejamos un momento, como hacemos siempre, para que él se quedara ahí junto a la fosa diciendo y expresando todo aquello que él quisiera. Estaba sereno, como él, así sereno y tal, que aparentemente parece que estaba normal, ¿no? Pero o vías de cerca e víalo, claro, pues nada, estaba pensando, logo falamos, es que estou pensando, porque el falou moito o feito que supera deso que estaba ali, foi pola nai. Bueno, sí, cando morreu miña nai, claro que lle prometín. En vida tamén, vamos, antes de morrer tamén, lle dixen, non te preocupes, que en cuanto podia, cuanta cousa xa axudas estatales ou do que sea, pois tratarei de recuperalo. Y Camilo o día anterior estuvera muy nervioso. Estaba muy nervioso, incluso pues escribira unas letras, unas palabras, donde se veía evidentemente muy emocionado. Y lo describe con moita claridad, porque él escribe muy bien. Y despois a exhumación foi realmente moi emocionante. Camilo estuvo ali de pé absolutamente, todo o tempo de pé, mirando para a fosa. Dali non se moveu, non saliu para comer ni para nada, non se moveu dali, dando moitos ánimos que están traballando, que ben traballan estos chavales, que ben traballan, que ben encofran, que ben pican, que ben sacan. E bueno, e sempre hai un momento nas exhumacións nos que digamos que se fai o silencio, e é cando aparece o resto. E iso foi impresionante. Foi impresionante, a verdade, sí. Reencontro, con que te reencontras? Sentín aquilo que recoller os restos dun ser humano que era meu irmão, que era máis vello que a min, que lle quería moito, que era moi comprensivo, era inteligente, gustaballe estudiar, máis que traballar. E claro, pois a mí gustaba máis o traballo. Entonces, el, cando tiña unha pesetiña, dábame a mí e eu facía o traballo. El botaba as vacas para o monte os domingos. Para que eu fora a rozar os toxos ou fora a facer outra cousa. O traballo non lle gustaba gran cousa. Ora, os libros sí, tiña o home memoria e interés por as cousas. E depois, a parte da satisfacción moral e política, non? Pero xa no caso familiar, de que el vexa consumado, pois, cumplido, non sei se un mandato da propia nai, de que mira, fillos, está en tal sitio, a ver se podedes ou tal, non sei, eso non sei, pero bueno, en concreto,
el ve satisfeita tarde, pero por fin, o haber recuperado a seu irmão e poder levar ali unhas rosas, uns clavéis ali á tumba, e recordando as súas cousas da súa militancia xuntos, da súa participación na guerrilla xuntos e da súa vivencia juveniles de rapazas brincando xuntos. É un recordo moi bonito, me imagino que el valalle de moito estímulo de telo ali. Hombre, sí, claro, foi un alivio. Eso desde logo. Por lo menos cumplín a promesa que fixen. Miles de personas en España confiaron en que, después de la caída del fascismo tras la Segunda Guerra Mundial, volvería a restituirse la democracia en este país. Muchos de ellos, como Camilo y Perfecto de Dios, lucharon por ello. Sin embargo, Europa y el resto del mundo les abandonó. Pasados más de 60 años, Camilo de Dios decide recuperar los restos de su hermano Perfecto de Dios, abatido en el año 1950 en la localidad de Chairreno, Ávila. Decenas de personas a cientos de kilómetros nos hemos unido para recuperar los restos de Perfecto de Dios. Su dignidad y su lucha nunca se habían perdido. E Perfecto, que morreu no colo da nai en Chaarreros, Ávila, o 16 de maio de 1950. Eu non teño palabras para glosar a estampa daquela nai co seu fillo agonizante nos brazos naquela aldea de Ávila. Pagouno con 10 anos de prisión, pero predicou ao mundo que soubo exercer nese intre de nai e de comunista. De Camilo, do gran Camilo de Dios, só diría que é nobre como o trigo limpo. É honrado, como debe ser un comunista. Camilo é un exemplo, como Santiago Álvarez, de como os campesinos que padecen a historia ante estímulos externos convírtense en seres excepcionais e protagonistas desa historia. Síntome orgulloso de ser o seu amigo e o seu camarada. Viva Galicia e os seus fillos preferidos que non están aínda nos libros de historia. No mundo no que vivimos precisamos xente como o noso Camilo para aprender que os valores de xusticia e liberdade non prescriben nunca. O coñecemento verídico do que aconteceu é a mellor homenaxe que podemos facer ás vítimas do franquismo. Con firmeza e con honestidade de Camilo, amigo, soldado da República, utilizando os versos de Mini Rivas, sempre volvemos a renacer, sempre xurdimos outra vez tras 1000 derrotas. Que volverías a facer todo o que fixeches? Sí. Sí, volvería.